cesamento da empresa foi unha oferta económica de mínimos que é inaceptable porque non permite a xente sair de forma voluntaria do banco, o que conduce a despidos forzosos. E a nos o que nos preocupa é que non hai boa fe por parte da empresa na negociación, porque mentras estamos negociando na mesa, están pechando as oficinas que nos relacionaron dentro da mesa, nos facilitaron o número de oficinas e as oficinas que van a pechar, que son 302 en todo o Estado, 42 na Galiza, e xa están pechando algunhas delas, e de feito están mandando a comunicación aos clientes con data do mes de outubro, de forma que estamos sentados na mesa negociando e as oficinas se van a pechar a próxima semana algunhas en Vigo, algunhas en Coruña, e o período de negociación xa ainda non rematou, remata o 6 de novembro, en principio, período legal. Dado que esta é unha proposta moi agresiva por parte do banco, a nosa intención é responder tamén con medidas no mesmo sentido e do mesmo impacto e da mesma forza. E barallaremos a posibilidade de facer paros e a posibilidade de facer folga. Claro está, temos que actuar de maneira conxunta como estamos actuando ahora todos os sindicatos nas concentracións. Cousa que sucede porque os traballadores en asamblea convocada pola CIGA decidiron que todos os sindicatos traballáramos xuntos para ter a forza suficiente para cambiar estas pretensións do banco.